É un feito que toda unha vida non supón a realización dos desexos dunha persoa, senón soamente un camiño que conduce ao seu destino. Cando me amei de verdade, puiden percibir que a miña angustia é o meu sufrimento vital non son senón sinais de que vou en contra das miñas propias verdades. Cando me amei de verdade, empecé a librarme de todo. Persoas, situacións, todo que me empurrase cara abaixo. Ao principio a miña razón chamoume egoísta. Pero aprendín que a miña mente pode decepcionarme ou torturarme.
un feito que toda unha vida non supón a realización dos